non é compatible, hoxe en día non é compatible autónoma e vacación. Que tiña pensado parar en outubro ou noviembre, pero estou convencidísima, se non hai, non hai, e se hai, hai. Se queremos mantener os negocios pequenos hai que ser autónomo. Canto tempo hai, Belén, que non tes vacacións? Se te digo a verdade, xa nin me acordo. Pois duros testemunhos. É verdade que iso das vacacións de verán para moitos autónomos é que nin sequera existen. Fixadevos nos datos, un de cada 3 autónomos queda sen vacacións de verán. Non pechan o seu negocio no verán. E imos máis aló porque, atentos, o 25% dos autónomos di que non para en todo o ano, que en todo o ano non colle vacacións. E o 12% fala de que leva 3 anos sen coller un descanso. Non é fácil a cousa, Meu Deus. Quinta vai un poquinho máis alá. Rizámolo rizo. Veña. Porque cantos autónomos tedes na vosa empresa traballadores asalariados, que sí collen vacacións, pero vos non podedes. A lógica é aplastante, Día que non traballades, día que non tedes ingresos, non cobrades e, polo tanto, ninguén se pode permitir, ningún autónomo, porque a cota de autónomos sí que hai que pagala. Váyase ben cada mes, Pero é verdade que hai outros factores que ainda poden explicar algo máis esta realidade, porque non ides de vacacións. Por exemplo, Vivi, peiteadora, di que nestas datas de verán é cando máis traballo ten. Por lo tanto, pechar o seu negocio a estas alturas sería absolutamente un suicidio. Comeza xullo, mes clásico das vacacións, pero para os autónomos, Vivi, vas ter vacacións? Non paramos nada de nada. Non é compatible, hoxe en día non é compatible autónoma e vacación. Que pensa que os autónomos non traballamos e temos moitas vacacións, é todo ao contrario. Para ter algo hai que traballar e non parar. Agora tes Vivi a túa empregada de vacacións. Sí, desde onte, sí. Traballamos por dúas, traballo por dúas. No verán nun salón de peiteado tendes moito chollo. Efectivamente, hai bodas, hai comunións, hai bautizos, entonces non vamos deixar tiradas a xente, temos que traballar máis. Por exemplo, este sábado, A que hora tes que abrir este sábado? ás 8 da mañán, Unha hora antes do habitual. unha hora antes do habitual. Dada a carga de chollo. Efectivamente. Tiña pensado parar en outubro ou noviembre, pero non teño claro se vou poder ou non vou poder, según como vai a xente, mas teño que darlle vacacións a empleadas de inverno, claro. Estou convencidísima, se non hai, non hai, e se hai, hai. Belén, máis de 40 anos nun negocio, case nunca pechades porque día que pechades, Día que non ganamos. Queres beneficios, hai que traballar. Se non hai traballo, non hai ingresos. cantos días pechades ao ano o negocio? 2 días. O día da patrona, que somos os poucos con pasteleiros que cerran, e o día de Navidad, porque, bueno, tamén temos familias. Todo mundo necesita descansar, eu tamén. Eu xa que nacín con autónomos, son autónoma hasta que morra, penso. Lévase mellor adicándose a confeitaría, Home, sempre se leva mellor. Rodeado de dulce sempre se leva mellor a vida. pero és autónomo. Son autónoma, pero, bueno, non me queda máis remedio. Se queremos mantener os negocios pequenos, hai que ser autónomo. Autónoma e vacacións? Poucas. Menos das que me tocan sempre. Canto tempo hai, Belén, Que non vou. que non tes vacacións? Pois, se te digo a verdade, xa nin me acordo. Creo que as últimas que tuve foi unha semana o ano pasado cando fomos a Alicante con meus fillos. Un ano sen parar. Claro. De feito, nin o meu día libre. Este sábado era o meu día libre e traballei igual, porque hai unha de vacacións, outra que libre, outra sempre hai unha complicación. En empresas pequenas sempre hai complicacións. Un café servido por Brenda, tamén está Isabel, iso que te xente, pero Claro que é complicado, porque ao ser, se somos poucos, non che dá para librar. Se somos moitos, tes unha que libra cada día, en teoría libramos día e medio, casi 2 días máis ou menos, entón é complicado cadrar todo.